Bueno, a verdade é que son moitos conflitos os que temos abertos, casi todos relacionados, sobre todo no tema de negociación colectiva, que é algo que non nos vai a coller de... non nos colle de sorpresa e que nos anticipa o duro que vai a ser para todos e todas os traballadores e traballadoras o 2013. Non vai a ser moi duro, porque está claro que os empresarios, tal e como foi... aprobada a reforma, bueno, pois están poñendo en práctica xa o que vai a ser a negociación colectiva. Entón, nos espera unha negociación colectiva moi dura que teremos que facerlle frente, lóxicamente, dende a central sindical e, bueno, eu me imagino que seremos capaces, pouco a pouco, de facer algún tipo de cambios porque estes señores non se poden sair ca súa, non? En ese sentido, tamén, bueno... Eu quero animar a toda aquela xente que está en este momento nas mesas tamén da propia negociación colectiva, como son tamén a negociación colectiva do metal, que xa se nos anticipa tamén que vai a ser unha negociación complicada, en principio, porque, bueno, o que estamos a ver é que a xente non ten ánimo ningún de ni tan siquera aplicar o convenio en este momento vixente, non? O mesmo pasa no sector de oficinas e despachos, un sector bastante importante na provincia de Pontevedra, un sector que xunta a máis ou menos entre 15 e 18 mil traballadores e traballadoras e que realmente tamén aí a patronal, bueno, aí está prácticamente desaparecida e que non queren saber absolutamente nada, non? Tamén aquí quero facer mención o que son os traballadores do novo banco Caixa Galiza con a ameaza que hai por parte xa do señor Almunia, non? Donde parece ser que a Unión Europea lles exixe para ir ao rescate, bueno, pois unha que hai que despedir, hai que desfacerse de 2000 traballadores e traballadoras con, bueno, pois as indemnizacións que en este momento contempla a propia reforma laboral de 20 días por ano traballado con un máximo de 12 mensualidades. Bueno, a verdad é que este tipo de situacións vai a ser a tónica habitual que nos imos a topar a partir de agora, non? Bueno, tamén decir que non todos son malas noticias, hai en sitios donde seguimos facendo eleccións sindicais, en donde aquí quero seguir animando a todos e a todas a que sigamos en esa dinámica, porque é o que non quere a patronal, que a CIGA teña representación sindical nas empresas e, en ese sentido, bueno, pois unhas eleccións que se celebraron inda na semana pasada e que eu dende aquí quero felicitar, bueno, como executiva, pero porque creo que é moi importante para nós e é que a CIGA en Vos, unha empresa de telemarketing, pois revalida o que é a maioría absoluta quitando 12 delegados e delegadas, non? Eu creo que é un dato moi importante porque se lles gana aí a Comisión CUGT, sendo outra vez nosa maioría, xa digo, pois tendo a presidencia do Comité de Empresa en unha empresa que ademais de xente, todo xente nova, non? Na súa maioría, co cal eso nos deixa un futuro bastante alentador para nós, é dicir, que a xente nova sigue apostando pola CIGA, non? Bueno, e xa para iniciar o que era a convocatoria da Asamblea de Oxe, xa sabedes, esta convocatoria viña dada porque o día 14 temos folga xeral e entendíamos dende os organismos que, a pesar de que tuvemos xa diferentes asambleas, incluso nacionais, falando de necesidade de unha folga xeral, bueno, pois nos topamos que agora xa temos aí para o día 14 e entendemos que, bueno, que hai que dar unhas mínimas explicacións do que é a organización desta folga, por que imos a esta folga, e bueno, e tamén deixar aberto para que todos e todas, pois tamén podamos un pouco, bueno, pois expresarnos, non, aquí e dar a nosa opinión, que tamén, lóxicamente, é moi importante, non? Bueno, compañeiros, aquí diante tede sitio, se queredes estar sentados, hai bastantes sitios libres, co cal non hai ningún problema, eu digo, para que non estedes aí de pé. Bueno, nos aquí, primeiro presentar, a miña esquerda está Antolín, xa o coñecedes de sobra, non é necesario facer a presentación,
e el vai estar comigo na mesa, ele o que vai explicar tamén por parte da executiva, bueno, pois o que nos levou á convocatoria desta folga, e en tal caso eu agora vou a dar unha pequena explicación de como a temos, bueno, do porqué e como a temos aquí na nosa cidade, na nosa comarca, non? Bueno, primeiro explicar que nos pretendíamos, o que xa comentou varias veces a Executiva Confederal, nos pretendíamos que esta folga se celebrase con moito antes, decir, que non tiñamos que esperar ata agora. Sabedes que nos, en principio, xa faláramos do mes de xuño, logo pasamos o mes de setembro, e, bueno, a verdade é que pretendíamos, non, que Comisións e UGT se engancharan. Entendíamos que había... que era, bueno, que se daban as condicións, non, a aprobación da primeira reforma no mes de xaneiro, no mes de febreiro, donde si xa damos, non, a reforma que afecta sobre todo o despedimento máis barato, o que afectaba a destrución prácticamente da negociación colectiva, entre outras cuestións. Esa foi a folga que fixemos do 29 de marzo, unha folga que ademais saiu adiante en principio porque nos entendíamos que había que tirar dela, e a verdad fomos atrevidos, moi atrevidos, e ao final Comisións e UGT non tiveron máis remedio que engancharse, pero entendíamos que cas medidas das reformas do mes de xullo, que afectaban sobre todo a estabilidade orzamentaria e que aí había implicación, sobre todo recortes aos traballadores e traballadoras do sector público, mas, lóxicamente, o castigo que se lle daba ao colectivo dos desempregados tamén de aumentarlle para ter dereito á prestación de subsidio de 52 anos a 55, nos parecía tamén causas importantes, como en ese momento tamén convocar unha folga xeral. Bueno, non foi así, nos entendíamos que en solitario en aquel momento non podíamos tirar por unha folga xeral, pretendíamos logo facela no mes de setembro, coincidindo ca maioría vasca, coincidindo con os sindicatos de Euskadi, pero tampouco fomos capaces de meter no a comisións, de enganchar a Comisións e UGT. Bueno, en ese sentido, Comisións e UGT si nos trasladan que eles van a facer convocatoria de folga no mes de novembro, e nos decidimos, a Executiva Confederal decide esperar a esa data para facer unha convocatoria de folga conxunta e unha convocatoria de folga que fose, bueno, pois de máxima resposta, non? A verdad é que entendemos que se tiña que haber feito moito antes, en principio, porque no mes de setembro xa se aprobaba unha lei, a lei orzamentaria dos orzamentos xerais do Estado do 2013, e con eso xa sabíamos todo o que nos iba a vir en riba, en recortes na sanidade, máis recortes no ensino público, máis recortes na área pública en xeral, é dicir, a situación, como decía antes, para o 2013 tamén se nos pon bastante complicada, non? E ademais que todas estas políticas de ajustes por parte do Partido Popular, bueno, pues nos levan a unha maior precariedade e a un maior empobrecemento do que a poboación, non? Bueno, pois ante todo eso nos entendíamos que sabía que facer folga, non foi así, porque xa digo, Comisións e UGT nos costou muitísimo traballo arrastralos. Bueno, agora estamos, eu creo que xa non hai que darlle máis voltas, eu creo que aquí a unidade que temos en este momento é unha unidade única e exclusivamente pola mobilización, que non se entendan outro tipo de cuestións, en principio, porque tamén temos que decir que con estas centrais sindicais aínda nos separan moitísimas cuestións. Eles están na negociación colectiva, donde están asinando convenios por debaixo dos IPCs, donde están prácticamente, bueno, pois incluso deixando a outras centrais sindicais, en este caso tamén a CIGA, bueno, pois unha situación bastante complicada no que son as mesas de negociación. Non sabemos, haberá que darlle, por suposto, algún tempo, non sabemos tampouco hasta onde vai a tirar esta xente. Verdad que en este momento temos unha coincidencia en moitas cuestións, porque en este momento non hai abertas mesas do diálogo social, non? Queríamos saber se en este momento o goberno, e ademais eles non se
cansan tampouco de decilo, que pedindo continuamente que o goberno abra estas mesas, que o reciba o señor Rajoy, bueno, xa foron recibidos pola señora Merkel, bueno, unha serie de cuestións, todas de pactos, que para nós entendemos que en este momento non, como centrais sindicais non deberíamos de ir. Pero independentemente de todo eso, en este momento estamos en unha situación de tirar de forma unitaria pola situación difícil, a situación dura que ten en este momento, tanto a Galiza, con os recortes que foi o señor Feijóo, como no Estado, cos recortes do señor Rajoy, e a nós nos parecía importante que hubiera unha coincidencia. En ese camiño se crea tamén, ao mesmo tempo, a Alianza Social Galega, que é unha alianza donde acompoñen máis de 60 organizacións en este momento representativas. Aí tamén quero deixar claro que se lle deixou paso ao resto de centrais sindicais tamén minoritarias aquí do país, aquí da Galiza, e, bueno, pois algunha aceptou, pero hai outras que quedaron fora, non? E en este caso falo da CUT, para que quede claro, decir que nós aí pretendíamos tamén abrir un frente o máis amplio posible, non só para o que vai a ser esta convocatoria de folga, sino o que vai a ser tamén o futuro, non? Que nos espera, non? E eu creo que hai que seguir dando contestación e, se é posible, de forma conxunta. Bueno, a verdade é que esta folga será linda por riba. Tamén hai que darse conta que coincide con unha serie de medidas que se dan en toda Europa, non é algo que nos afecte única e exclusivamente na Galiza e no Estado español, sino tamén o que está afectando prácticamente en todos os países da Unión Europea, sobre todo os países do sur, que en este momento son os máis castigados. Non coincide esta folga xeral tamén con unha folga convocada polos portugueses en Portugal para o día 14, coincide tamén con folga xeral tanto en Chipre como en Malta, coincide con unha folga xeral de 4 horas tamén en Italia, convocada pola CESIL, polo sindicato mayoritario de Italia, e logo coincide con movilizacións, manifestacións e actos de solidaridade no resto de Europa, non? Bueno, é importante ao final ese día. Bueno, decir que Grecia tamén, eu creo que hai que nomealo, porque aínda que o día 14 farán única exclusivamente actos de solidaridade, Grecia xa tiña avanzado, xa tiña convocado para o día de hoxe unha folga xeral de 48 horas, é decir, que eles tamén están en no que son as movilizacións de toda Europa, non? E bueno, e logo tamén comentar un pouquiño, para rematar, que eu sei que a verdad quedamos todos un pouco fora de xogo despois das eleccións, entendíamos que o Partido Popular, ou polo menos era o que queríamos, que o Partido Popular perdera a maioría absoluta, non? E que aquí na Galiza que non seguiran gobernando. Bueno, non saíron as cousas como pensábamos, pero eu creo que hai que seguir nese camiño, non? O Partido Popular perde moitísimos votos, eso é importante, e eu creo que o máis importante que os perde polas campañas e polas movilizacións dos traballadores e traballadoras. Sin esas movilizacións, seguramente o Partido Popular tería moito mellor resultado do que tivo. Está claro que a movilización é importantísima, a movilización é imprescindible. Pero ademais é que nesta comarca nos temos que sentir de alguna maneira satisfeitos. E sobre todo na cidade de Vigo, onde o Partido Popular sí que no sitio onde máis descende. O Partido Popular perdería a maioría absoluta se se deran os resultados da provincia de Pontevedra, perdería a maioría absoluta cos resultados da nosa comarca, e, por suposto, perdería por moito a maioría absoluta se foran os resultados da cidade de Vigo. Está claro que a cidade de Vigo foi unha cidade donde hubo máis movilizacións de todo o Estado español. E en esta cidade, o Partido Popular, se tuviéramos que remitirnos o resultado para extrapolar o resultado ao que foi o galego, o Partido Popular, en vez de ter 41 diputados, o Partido Popular tería 29 diputados. Co cal, a diferencia sería importante, e eu creo que eso era o que nos animaba tamén a seguir, e era o que tiñamos un pouco na mente, porque nos o que estábamos en aquel momento observando era
o que comentaba a xente de Vigo, que comentaba a xente da nosa comarca. Pero claro, o Partido Popular se presentaba no conxunto de toda Galiza e eu creo que, bueno, pois aí foi donde quedamos fora de xogo. En calqueira dos casos, eu creo que aínda nos quedan moitas cuestións e aínda queda moito tempo. Eu creo que se a mobilización do día 14 é unha mobilización importante, a xente sae á rúa, por eso eu creo que é importantísimo que todos e todas nos animemos e en estes días aínda que quedan fagamos as máximas asambleas posibles nos centros de traballo, transmitámoslle isto aos compañeiros e compañeiras, e logo tamén apoyemos todo isto día 14 con unha folga tamén de consumo, decir, non temos que entrar nin nas cafeterías nin nos supermercados a gastar un duro o día da folga. Non entendamos que como estamos de vacacións ou que non temos que ir ao centro de traballo, aquel establecemento que este aberto, temos que facer consumo. Eu creo que non hai que facer ningún consumo e eu creo que hai que facer un esforzo porque esta folga salga o mellor posible. Para, bueno, falas ti e logo falo a organización da folga. Non, xa, sí, como queiras. Bueno, é que para que falara Antolín, pero para comentar un pouco como vai a ser a organización da folga e o que é a manifestación, bueno, pois xa así remato eu. É dicir, bueno, vai a ser un pouco como sempre, decir que tampouco imos a variar moitas cuestións. Esta vai a ser a manifestación central, a de Vigo, co cal van a estar os tres secretarios xerais dos sindicatos. Bueno, esta vai a ser unha manifestación que vai a variar o sitio, en vez de sair de Gregorio Espino, vai a sair da Plaza de España ás 11:30, en vez das 12, ás 11:30, e logo, en vez de ir polo centro, é unha manifestación que vai a ir pola Gran Vía, vai a rematar na Plaza de América. E fixemos ese recorrido porque entendíamos que das outras veces, nas folgas xerais indo separados, prácticamente non había espacio para que se movera a xente de atrás. Entón, bueno, pois na Praza de América, que é grande, e entendemos que ali se podría meter hasta 100.000 personas, bueno, pois a verdad sería, aínda que a manifestación resulte así un pouco máis apagado, que vai a ser a chegada, eu creo que pode ser de un efecto importante, non? Pero a todo eso, porque sí que tiñamos en conta de que ao marchar por aí deixaríamos o centro máis ou menos desasistido, decir, o centro sin prácticamente xente que parara os establecementos, e eso tamén era importante, quedamos as tres organizacións sindicais de facer manifestacións con anterioridade, é dicir, de facer piquete manifestación, que sería o mesmo, que sairía pois a nosa do local do sindicato ás 10:30, co cal teríamos aí que estar un pouquiño antes, e eso sí que sería importante, cando menos os delegados e as delegadas que estemos a esa hora, sairíamos ás 10:30, baixaríamos polo Calvario, dendo o sitio de sempre, iríamos hasta o que é a Rúa Lepanto, e aí colleríamos Gran Vía para arriba hasta o sitio da manifestación, que logo ali xa nos concentraríamos no que é a manifestación xeral. UGT sairía de García Barbón e faría o recorrido García Barbón, subiría por Colón e entraría igual pola Gran Vía, e Comisións Obreiras se concentrarían na Praza da Independencia e virían por todo Camelias, collerían o que o Concello Venezuela e tamén collerían Gran Vía e se estarían tamén na manifestación. Con eso seríamos, de alguna maneira, entendíamos que con eso prácticamente pecharíamos o que sería o centro, non? Bueno, decidimos facer exactamente igual o tema dos piquetes da noite, co cal ás 12 da noite, exactamente igual que outras veces na central sindical, para facer o recorrido hasta baixo, iríamos hasta Farola, hasta Príncipe aproximadamente, e logo subiríamos. Eso sí, é dicir, con a maior tranquilidade do mundo, un pouco anunciando o tema da folga, pero sí que entendíamos que, sobre todo polos medios de comunicación e a repercusión que lle dan o mesmo, é importante, non? Para que a primeira hora da mañán os medios de comunicación resalten
que xa os sindicatos se mobilizaron dende as 12 da noite en piquetes, bueno, pois da magnitud que podan ser, non? E eso vai a ser todo un pouco, eso sí, outra vez ao remate das manifestacións anunciaremos que pola tarde sigue sendo día de folga xeral, co cal tamén anunciaremos ás 17 horas, ás 5 da tarde, na farola de Urzaiz, tamén unha concentración, igual que na folga xeral anterior, que eu creo que resultou moi ben, para ter copado o centro e que ao final non abran os establecementos. E iso vai a ser un pouco que o contido desta manifestación do día da folga xeral. Logo se entregará o día 12, pois máis ou menos os piquetes donde necesitamos ali estar e apoyar a compañeiros e compañeiras que non lo pidan. Me imagino que será máis ou menos aproximadamente o mesmo esquema de outras folgas xerais. Pero xa digo, eso en tal caso comentaremos no piquete nocturno para logo podernos distribuir como vai a ser o todo o tema do día da folga xeral, non? E bueno, o que sí importante que o que decía antes, non, que transmitamos nos centros de traballo e que bueno, que levemos cartéis, que levemos esas os panfletos que temos elaborado e que se reparta o máximo posible. Eu sei que non queda moito tempo, pero bueno, esta debería ser unha folga que saíra e que fora contundente. Eu non me queda nada máis que decir que ánimo e adiante, é decir, a loita continúa. É unha responsabilidade de todos e todas que dentro de pouco o Partido Popular non siga no poder. Hai que darse conta de unha cuestión que é moi importante, que imos a un segundo rescate e posiblemente en ese segundo rescate despois, ou ao mellor antes, que tamén hai a posibilidade, ao mellor non, pero hai a posibilidade de que o Partido Popular poda convocar eleccións xerais no Estado. Co cal, todo vai a depender un pouco da presión que teñamos nas rúas, na presión que fagamos o 14 de novembro na rúa todos e todas. Bueno, pois nada máis. Paso con Antolín.